O Noia Fútbol Sala fai historia e por primeira vez xogará na primeira división, a categoría de ouro do fútbol sala a nivel nacional. Este sábado, diante da súa afección no Agustín Mourís, certificaba o ascenso de categoría, tras a súa vitoria diante do Leganés por 3-1. Os tantos do conxunto local foron obra de Bruno Gómez, Joaquí e Chus. Os de Marlon Velasco conseguen así o ascenso a falla de 5 xornadas para o remate da competición. Nos 29 partidos disputados ata o de agora, tan só concederon 2 derrotas e 3 empates, algo ao alcance de moi poucos equipos, o que evidencia a súa superioridade nesta categoría. O remate do partido, xogadores, corpo técnico e equipo directivo, en total sintonía coa afección, que volveu a encher o pabillón municipal, festexaron por todo alto este histórico ascenso. A data deste sábado xa queda para o recordo dun club modesto, que o vindeiro ano estará na élite da mellor liga do mundo.